Imos que a información deportiva, derrota marcada o Berberecho de Noia, que caeu por 59-69 co Porriño. Aínda que a derrota quedou nun segundo plano logo da lesión de gravidade de Noel Pouso. O Alonso Rodríguez estreouse nesta campaña da Primeira División de baloncesto ao coller este sábado o primeiro duelo como local do Berberecho de Noia. Había ilusión entre o combinado noiés de loitar pola vitoria ante un rival da entidade do Porriño. Sen embargo, os esforzos locais non foron suficientes e os porriñeses impuxéronse por 59-69, terceira derrota seguida neste inicio da temporada para o Noia. Sabíamos que iba a ser un comezo de temporada complicado, temos un equipo moi novo, solo se manteñe 2 xogadores do ano pasado, varios xogadores foron fichados por equipos de categoría superior, ao final do período de fichaxes, entonces nos trastocou bastante o que foi a planificación do equipo. Sabemos que vai ser un ano para tratar de manter a categoría, de sufrir e sobre todo de darlle oportunidades aos máis novos para que demostren que teñen o nivel necesario para xogar en Primeira División. Despois xa, como ven sendo a tónica nestas últimas tempadas, pois temos moi mala suerte co tema das lesións. Este fin de semana Noel Pouso sufreu unha lesión moi grave no medio do partido. Cando faltaban 8 minutos para rematar o choque, o aleiro do Noia rompeu o peroné e dislocou o pé esquerdo logo dunha desafortunada acción. Desagradable, sobre todo, non? A parte do dolor que el pasou e tal, bueno. Pero bueno, son circunstancias, ele está animado, van a operar dentro dos días, cando lle baixe un pouco a inflamación, está contando os días para volver a xogar. Despois de todas as lesións que tuvo, pois é de ter en conta pois que teña esa predisposición, ese amor polo deporte, polo baloncesto. No referente ao encontro, un mal terceiro cuarto lastrou os locais no resto do partido. Conseguiron empatar o segundo parcial e impoñerse no terceiro e no cuarto, pero non puideron achegarse ao marcador polo colchón que tiñan os do Porriño do primeiro cuarto, no que venceron por 11-27. O arranque amarelo foi dubitativo, pero recompúxose o equipo apoiado nunha gran defensa para intentar achegarse no electrónico. A falta de 7 minutos 50 segundos para finalizar o partido, o marcador lucía o 49-59, pero Noia perdeu a un dos seus baluartes coa grave lesión de Pouso. Houbo un parón de máis de 40 minutos do encontro e cando se retomou os dous equipos estaban fríos polo acontecido e o duelo finalizou co 59-69 para o Porriño. Sufriremos, sobre todo ao principio de tempada. O noso obxectivo temos claro que non vamos a poder pelexar polas plazas de ascenso porque hai equipos fortes que están pensando en ascender, sobre todo os equipos que descenderon de Evo ano pasado, pero que na segunda fase da Liga pois, que temos que competir para poder salvar a categoría. E, bueno, no caso de non conseguilo, pois tampouco é non é a morte de ninguén, o sea, isto é deporte, a veces mantes a categoría, a veces non o podes manter. O que si vos podo decir é que, polo visto ata agora, xogamos contra equipos que supostamente van a pelexar polo ascenso, os resultados están aí, pois, oye, unha diferencia de 10 puntos. Sobre todo nun equipo que está comezando a xogar xunto e que é moi mozo, aínda que o xogo está a ser bo, xa que unha das máximas do CB Noia é a súa canteira. Somos claro tamén que nos reforzamos con xogadores que vayan a estudiar a Santiago, que nos poden dar un salto de calidad ou apoiarnos en determinados momentos. Pero este ano se daron as circunstancias idóneas para que, bueno, pues para que fose máis complicado. Varios equipos da zona de Santiago pois ascenderon de categoría, co cal están en segunda división, é unha división por debaixo da nosa, entonces pois ya trae pois o esforzo que hai que facer para vir a adestrar a Noia durante a semana. Oye, pois eso sempre tira un pouco para atrás. Este sábado o Noia visita a pista dos Salesianos, onde agarda regresar coa primeira vitoria da temporada. Na competición vai haber unha serie de equipos que por nivel, porque descenderon, porque teñen xogadores moi experimentados, que poidan ser un pouco máis veteranos, que vayan a estar por encima da competición, pero logo vai haber un ramillete de equipos que somos dun nivel similar, que en función de que podamos, como nos saia o partido, como as circunstancias normales dun partido, pois te podes levar a vitoria ou non.
Temos a baixa de Noel, é unha baixa importante porque inda que ten ficha do filial era un xogador clave na estrutura do primeiro equipo, con dinámica do primeiro equipo, bueno, pois é algo que vai a restar, lóxicamente, pero bueno, estou seguro que os compañeros que van a facer o imposible por dedicarlle a unha vitoria máis pronto que tarde. O Berberecho, último clasificado do grupo, e os salesianos, terceiro, veránse as caras o sábado ás 8 da tarde no Berbés.